Boa tarde a todas e a todos os compañeiros e compañeiras da corporación, ao público asistente neste salón de plenos, aos que nos estades seguindo a través da canle de YouTube e ao persoal municipal que fai posible este pleno. Ben, comezamos con este pleno ordinario de maio, que nos asuntos da convocatoria na parte resolutiva empeza co punto primeiro, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se algún compañeira queredes comentar algo. Se non, aprobamos a acta por unanimidade. Queda aprobada a acta por unanimidade. O punto número 2 é o expediente 474 do presente ano, é unha solicitude de bonificación do ICIO, ampliación do Hospital da Mariña. En este caso, paso a palabra á señora Hijo. Gracias. Hola, boa tarde a todos e a todas. Este punto que traemos é a proposta para aprobar a bonificación do 90% do ICIO solicitada polo Servicio Galego de Saúde para as obras de reforma e ampliación do Hospital Público da Mariña. O expediente tramitouse segundo o que marca a ordenanza municipal e conta con informe favorable de Tesourería, que considera que estas obras teñen un claro interese social e utilidade pública para o municipio. Estamos a falar dunha actuación cun investimento superior aos 23 millóns de euros, na que o importe final do ICIO, unha vez aplicada a bonificación do 90%, queda fixado en 46.271 euros. Por iso propoñemos ao Pleno aprobar os acordos incluídos nesta proposta. Gracias. Ben, señor Rouco. Sí, moitas gracias. Antes de nada, saudar a nosa compañera Susana Fernández, que hoxe non pode estar con nós aquí, defendendo os intereses dos veciños e veciñas de Burela, e esperar que en breve poda volver a desempeñar a súa función e poda acompañarnos nesta corporación. O Sergas, promotor da obra de ampliación do Hospital da Mariña, pagou a taxa correspondente dos máis de 23 millóns de euros, como se dixo hai un momento, segundo figura no expediente, en marzo do presente ano, a diferencia de outras empresas que non o fixeron no seu momento. Como a outras empresas, consideramos que reúne as condicións de interese xeral e que, conforme ao que estipula a normativa, se debe proceder á devolución do 90% do ICIO. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, moi boa tarde a todos os aquí presentes, aos que nos siguen polas canles oportunas de internet. Bueno, como xa se explicou, este é un trámite que xa se ten feito neste Concello neste e noutros mandatos. Os antecedentes aos informes, nomeadamente o informe de Tesourería, son claros, e por iso nós estamos a favor de bonificar o ICIO desta obra, que aplaudimos e agardamos que o Sergas teña a ben acompañar esta ampliación do Hospital da Costa con máis e mellores servicios e persoal, tanto no Hospital da Costa como na atención primaria da Mariña. Nós queríamos que o mellor voceiro do PP iba a facer un anuncio deses mellores servicios e persoal, pero vese que hoxe non foi o día, máis nada polo do. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa, boa tarde. Boa tarde tamén ao resto de concelleiros, concelleiras, ao público aquí presente que nos pode estar seguindo polos medios digitais. Eu, ante a declaración que fixo aquí o señor Rouco, gustaríame, antes de comezar a miña intervención, aclarar unha dúbida, porque o luns nas comisións informativas preguntamos si neste expediente se pagou o que é a liquidación do ICIO. Eu non sei, señor Rouco, se vostede se refira á declaración do ICIO ou á taxa, o sea, á licencia de obra, entendo. Ben, duda aclarada. Ben, pois entón sí que vou comezar coa miña intervención. Nada, cunha breve historia, xa verán. En outubro de 2018 publicábase no BOP a Ordenanza Fiscal do Imposto sobre Construcións, Instalacións e Obras do Concello de Burela, o ICIO, do asunto que estamos hoxe a tratar aquí. En esta ordenanza establecese a xestión deste imposto municipal, como se debe tramitar, os pasos a seguir para obter unha bonificación do mesmo. Desde esta data, outubro de 2018 hasta xaneiro de 2025, a forma de tramitar do ICIO foi esta. O primeiro paso, o suxeito pasivo abona a liquidación provisional deste imposto. Segundo paso, solicita a declaración de especial interese ou utilidade municipal. Terceiro paso, o Pleno aproba esta declaración. Cuarto paso, o Concello practica unha nova liquidación con 90% de bonificación e o quinto paso,
devolvese a diferencia do que pagou o suxeito. Como digo, isto foi así desde outubro de 2018 hasta xaneiro de 2025, 19 meses, máis de ano e medio despois de que este actual goberno asumise o seu cargo. E foi tan así que en abril de 2024 a Cofradía de Pescadores San Xoán Bautista de Burela solicitou a bonificación do ICIO por unhas obras que cometeron na nave de redes e no edificio da Confraría, cumprindo escrupulosamente con esta forma de proceder indicada polos técnicos municipais que acabo de mencionar. O punto de inflexión estivo no 31 de xaneiro de 2025. No pleno ordinario dese día, o equipo de goberno decidiu facer unha reinterpretación da ordenanza que nos ocupa. Decidiron aprobar a bonificación deste imposto a unha empresa privada sen que houvese seguido os trámites establecidos na ordenanza municipal. E hoxe, aínda que estando de acordo no fondo do asunto a tratar, pois vólvese a repetir a mesma situación. É porque non se pode facer como se está tramitando, por que non se pode facer esta xestión como se está facendo? Pois é sencillo. A ordenanza non define a bonificación como unha excepción do pago inicial do imposto, senón como un dereito que concreta mediante unha nova liquidación sobre unha liquidación xa existente, o sea, sobre un pago xa feito, como define o artigo 9 da ordenanza. E dado que o procedimento de concesión require trámites posteriores, é materialmente imposible aplicala na liquidación provisional. Polo tanto, o único mecanismo permitido é pagar primeiro e, unha vez concedida a bonificación, practicar unha nova liquidación coa devolución do 90% xa pagado. Esta bonificación require un procedimento administrativo que non pode resolverse no pago inicial e non se contempla en ningunha parte a posibilidade de ingresar só o 10% do imposto. Desde xaneiro de 2025, esta vai ser a terceira ocasión na que se incumpre unha ordenanza municipal que está en vigor, polo que, como nas outras dúas anteriores, non podemos estar de acordo coa forma de xestionar que ten este concello. Moitas grazas. Señora Hijo. Gracias. Nada, o único da súa exposición, señor Eiroa, que me vou quedar é que está de acordo co fondo do asunto, porque o resto, a verdade, é a terceira vez que se explica, non vou volver a explicalo. Nosotros estamos a favor desta bonificación. Gracias. Señor Rouco. Sí, non tiña pensado volver a intervir, pero simplemente por unha aclaración ao que dixo o portavoz do Grupo Mixto. Efectivamente sería a terceira vez, e se non lembro mal, a primeira foi a unha empresa privada, que todos lembramos, e creo que a segunda foi a Confradía de Pescadores, creo. E esta sería a terceira vez. Non sería xusto se nas outras dúas que se fixo daquela maneira, agora non se fixara. É o único que temos que dicir. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, si, bueno, vemos que o voceiro do Grupo Popular perdeu a grandísima oportunidade para anunciarnos aquí a chega de servizos persoal para o Hospital da Mariña e para a atención primaria da Mariña, debido a que, se estamos a falar da ampliación do hospital, ter en conta que as listas de agarda cada vez son máis altas, hai xente agardando máis dun ano, estánse derivando as colonoscopias á privada a Ferrol, e a xente, evidentemente, escapa á privada porque non a chaman para as súas consultas ou operacións. Esta semana mesmo condenaron ao Sergas a indemnizar unha familia porque un paciente do Hospital da Mariña morreu de cáncer de colon. O que decimos que o hospital necesita unha ampliación, pero tamén necesita máis e mellores servicios e máis persoal tamén. Nós estamos de acordo, evidentemente. Señor Eiroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Sí, efectivamente, señora Eijo, no fondo da cuestión podía estar de acordo en que se fixese unha bonificación. Volvo a dicir o mismo que se fixo nas outras dúas. Non estou de acordo na súa forma de xestionar. O sea, fan o que queren coas leis, importalles máis ben pouco cumprir ca legalidade, xestionan según os seus intereses, entón eu non podo estar de acordo nesa forma de xestionar. Que podo estar de acordo en bonificar esta obra? Por suposto, faltaría máis. É que estou máis de acordo aínda que a bonificación que se fixo a unha empresa privada. A diferencia está, pois, aquí isto é un hospital, é un ben social tanto para Burela como para a comarca, é unha empresa privada, o único ben social vai ser para os seus intereses privados e para a súa conta de beneficios. E un pouco máis que decir neste punto. Despois de consultar con dous xuristas esta situación, pois ambos coinciden que, efectivamente, este argumento que acabo de presentar é moi claro.
é que a ordenanza fiscal do ICIO non permite proceder o que hoxe se está levando a cabo, nin esta forma de xestión. Claro, despois vemos o que ocorre a outros niveles coa xestión do Partido Socialista e pois tampouco nos podemos levar a sorpresas, non? Vemos todo o que está pasando aquí é un poquinho pois a mesma forma, non? Xestionamos e gobernamos pois según nos interesa e despois veñen os problemas. Moitas grazas. Ben, imos a proceder á votación sin antes dicir que evidentemente o expediente consta de todos os informes dos técnicos que xeran ese expediente favorable. Procedemos á votación. Votos a favor? Somos 5, 10, 11 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? Unha abstención. Ben, queda aprobado o expediente 474 e procedemos ao punto número 3, que é o expediente 1322 do presente ano, modificación de créditos. Ten a palabra a señora Hijo. Gracias. Neste caso, propoñemos incorporar 1.854.000 euros ao orzamento municipal con cargo remanente de tesourería, que na actualidade é de casi 6 millóns de euros. Este suplemento de crédito responde a necesidades concretas. En materia de infraestructuras a espacio público serían 766.000 euros. Falamos de asfaltados das rúas, o plan de orellas previsto no plan de mobilidade urbana, a expropiación urbanística do suelo dotacional xunto ao hospital. En materia de equipamentos e servizos, 634.000 euros. Sería a reforma da biblioteca municipal, a construción de aseos públicos no Parque Rosalía de Castro, a renovación de mobiliario e instalacións en centros deportivos, a compra de casetas de madeira para servir de soporte a servicios auxiliares en distintos eventos, a mellora do aislamiento do local súa fonte para mellorar a eficiencia enerxética e a creación dunha cociña na Praza de Abastos. En materia de parques e zonas verdes serían 142.000 euros. Entra a remodelación do Parque Tíjola cunha nova zona infantil e a tirolina no Parque súa fonte. Tamén unha escultura en homenaxe ao náufrago e a reparación da marquesina do Parque Rosalía de Castro. En materia de seguridade, 7.000 euros para a compra de inmovilizadores eléctricos para a policía local. En materia de persoal, serían 40.700 euros, que é a reposición dos créditos utilizados para aboar os atrasos salariais derivados do Real Decreto Lei, imputándoos ao exercicio ao que realmente corresponden, que sería este ano. En materia de contingencias e servizos, resérvase unha partida de 200.000 euros para fazer fronte a unha regularización con espina de delfín derivada da decisión de non repercutir nos veciños a subida dos impostos durante a pandemia. E outra partida de 15.575 euros para atender o novo convenio de xantar na casa. Propóñense estas modificacións, que sería modificación de crédito, porque, como saben, o orzamento é unha previsión económica, non é unha fotografía pechada do ano inteiro. En este caso aparecen novas necesidades, expedientes que avanzan ou custos que van concretando e que fan que algunhas partidas resulten insuficientes. Entón, para iso, precisamente, a lei prevé ferramentas como a modificación de crédito. O importante é que o expediente resulta económicamente sostible, o informe de intervención foi emitido favorablemente e, sobre todo, pois a nosa proposta é destinar o remanente a seguir mellorando Burela, investindo en espazos públicos, cultura, seguridade, accesibilidade e servicios para a veciñanza. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Antes de entrar en materia, unha cuestión previa. Observaron todos os que nos siguen habitualmente nos plenos que o señor Pillado, no punto anterior, fixo unha mención a algo que non viña a pleno e a señora López Moreno non lle dixo ni mu, non a percibiu de modo algún, a diferencia que aos membros da oposición. Esperamos, a nós non nos parece mal, pero esperamos que esta liña de actuación sexa para todos igual. Non, para un sí e para outros non. Lembre que vostede ten que ser imparcial como presidenta desta corporación. Lembre, o señor López Moreno. Por outra banda, antes de entrar nun posible debate sobre este punto, dámoslle esa posibilidade, se así o estiman oportuno, de retirar este punto da orde do día. Porque o que traen vostedes aquí non está ben. E danos a sensación de que non o revisaron. Así que, se o estiman oportuno, retíreno.
Quere explicarnos o motivo? Pois salta á vista. Hai cálculos, os cálculos que teñen feitos vostedes non cuadran. Os números non dan. Hai erros de bulto, non dunhos céntimos ou uns euros, de miles de euros. Miles de euros. Vostedes non sei que calculadora usaron, pero non dá, E máis, poñolle un exemplo, se quere, para que vexan. No punto segundo, nas consignacións iniciais, aí figura 0 euros, cando vostedes fan unha lectura das consignacións iniciais das 40 e pico actuacións que pretenden, xa hai casi 580.000 euros. E aí figuran 0 euros. E lembramos, como dixo o secretario en algunha ocasión, que o que se vota no pleno ten que ser literal. Non é unha interpretación. Non estamos falando de céntimos, nin de uns euros, que, oye, poderían pasarse por alto, vale? Estamos falando de miles de euros, Eso son un exemplo, dos erros que traen vostedes aquí. Así que fagan o que estimen oportuno antes de entrar no debate, como vexan. Voulle pedir ao señor interventor que interveña. Vale. Non entendo onde está a diferencia. A mí, non digo que non parece que non exista, digo que non entendo cal é a diferencia o posible error. Claro, concrétenos exactamente en que páxina do expediente se refire, porque... Vostedes teñen aí a proposta de alcaldía. Sí, Bueno, na proposta de alcaldía, no punto primeiro, fan unha redacción de todas as actuacións, máis de 40 e pico actuacións, con diversas columnas nas que fan unha serie de sumatorios. En vertical e máis en horizontal. No punto segundo fan un pequeno resumo. Por exemplo, iso é un exemplo, hai máis cousas. Sí. Podo. Entendo que está ben, vou explicar por qué, co seu permiso. O primeiro punto da proposta de alcaldía que se somete a votación refírese ao estado de gastos e enumera os gastos, as aplicacións de gastos co seu estado inicial que se aprobaron inicialmente no pleno da corporación de principios de marzo, se non me equivoco mal, e as modificacións que aconteceron desde 1 de xaneiro. O punto segundo refírese ao estado de ingresos, o estado de ingresos respecto a aqueles gastos, non aqueles o estado de ingresos dun concepto presupuestario concreto, que é 87000, que se refire ao remanente de tesorería. E si, ten unha consignación inicial de 0 euros, porque o remanente de tesorería, de acordo co ordenamento xurídico, nunca pode figurar nas previsións iniciais do orzamento. Por lo tanto, o punto segundo ten 0 euros de consignación inicial, as modificacións que se financiaron con cargos de remanente de tesorería, e neste caso o correspondente ao suplemento de crédito que se propón. Finalmente figura a consignación definitiva que quedaría dese subconcepto do estado de ingresos, que entendo que o resultado, non podo facer o cálculo agora, pero entendo que o resultado das modificacións anteriores máis as respectivas a este suplemento. Non sei que cuestión que poda aclarar ou se me Sí, equivoco. poñolle máis exemplos, señor interventor. Se vostede fai o sumatorio de varias das actuacións que ten, a consignación definitiva desas actuacións non coincide. E, polo tanto, a consignación definitiva total non coincide. Nós fixemos un cálculo, pero cuidámonos haber equivocado, e danos unha desviación na consignación definitiva que se pretende aprobar aquí de máis de 200.000 euros. Máis de 200.000 euros. Podo lle dicir algunha partida na que hai uns centos de euros e algunhas outras nas que hai varios miles de euros. Pero deberían repasalas todas, Eu non teño ningún problema. Poñolles algún exemplo máis. Mire, na partida 151 barra 13002, que pon outras remuneracións. Hai un desvío na consignación final dunhos centos de euros, vale? Se fan o sumatorio. Se fan o sumatorio hai un desvío. Podo dicir a partida 333 barra 13002. Nesa partida hai, por exemplo, varios miles de euros no sumatorio final desa actuación. Se fan un sumatorio. E como a eso, é posible que haxe máis. Eu xa les digo que a consignación definitiva que vostedes pretenden aquí aprobar non coincide. Hai máis de... Bueno, según os nosos cálculos, pero deberían repasalos vostedes. Máis de 200.000 euros. Por iso, lles propoñemos que o retiren da orde do día, que o volvan a revisar, que o traigan ben, e debatámolo. Isto é máis alá de calquera consideración política.
é simplemente un erro de cálculo. Non nos revisaron ben, baixo o noso punto de vista, fágano. Na partida 333/13002, outras remuneracións en esa línea concreta, despois de que explicara o señor secretario que os ceros de inicio, eso entendeu o... Non, agora xa sei que non vai por aí, pero antes iba por aí, non? Eso entendo que quedou explicado, porque cero, e partimos de cero. En esta línea, na partida 333/13002, pode que aparezca un erro de sumatorio. (333/13002). Perdón, o que fora como consignación inicial e o resultado do suplemento de crédito. De 6.000 sumanse uns 300 euros e pasado 100.000 euros. E efectivamente está mal. Entendo que temos que modificar hai un erro nunha línea. Agradeceríamos telo sabido nas comisións informativas, porque daría tempo a modificalo, xa que vostede sempre di que nas comisións informativas non se lles dá a posibilidade de falar, sería bastante operativo a non traernos hoxe aquí ao pleno, ou avisarnos antes deste pleno, e non esperar a este momento para, non sei, para atrasar. Vostede entende que nós non somos traballadores do Concello, que nós poñémonos a mirar as cuestións para o pleno cando podemos, Sí. E, oi, estámoslos advertindo dun erro. Non, entendo. Con toda a boa fe que poderíamos darlle para diante, bueno, hai aquí alguén que pensa que non, pois, bueno, poderíamos optar por outras vías, por outras vías. Pero, se non queren agradecer iso, pois nada, non hai problema. E non é unha liña, hai varias liñas nas que están errados os cálculos. Non estoulle dicindo que lle agradecería que o fixera na comisión informativa ou antes deste pleno, se fora de boa fe, porque así... nós dicímoslle que poñémonos a mirar os expedientes cando podemos, que non vivimos disto. Quen vive disto é vostede, e máis o señor Pillado, e parcialmente o resto dos membros da corporación que están no goberno, salvo a señora Alejandra Fernández. Vale? Sí. Esperamos sí, voulle dar a palabra á señora Eijo. Sí. Perdón, é unha dúda, non sei se agora procede consultar ou non. De todas formas, o que vamos a aprobar é o suplemento de crédito. Que haxa unha errata na consignación definitiva Habería que recalcular o total para aprobar o suplemento total. Entendo que retiramos e traémolo a outro pleno. Señor. Vamos a pedir un receso. Dez minutos.
Ben, non sei se estamos todos. Efectivamente, hai un erro aritmético na táboa sumatorio de outras remuneracións para persoal municipal. É un erro nos cálculos dunha tabla de Excel que pois houve un error de cálculo nas tablas, pasou algo. O que é o acordo estaría ben fundamentado, que é o que quero deixar claro, pero sí que hai líneas que bailaron os números, co cal vamos a retirar o punto e traerémolo a outro pleno. Continuamos, entón, sí? Votamos. Sí, votamos a retirada do punto, votos a favor, unanimidade. Ben, pasamos ao punto número 4, que é o expediente 1328, modificación de créditos. Pasolle a palabra á señora Hijo. Gracias. Nesta ocasión propoñemos aprobar inicialmente un crédito extraordinario de 18.000 euros, financiado tamén co remanente de tesourería. Planteamos destinar 11.000 euros para unha camilla e mobiliario para servicios sociais, que son ferramentas que, por exemplo, permiten responder a situacións de emerxencia social. E, por outro lado, 7.000 euros para equipamentos informáticos para os servizos administrativos municipais. Son dúas figuras xurídicas distintas. O crédito extraordinario que tratamos agora úsase cando non existe partida orzamentaria para este gasto, mentras o que intentamos presentar e aprobar antes o suplemento de crédito era cando a partida xa existe, pero non tiña suficiente partida, saldo. Entón, a lei obriga, neste caso, a tramitalos por separado. Neste caso, tamén comenta, a intervención emitiu este informe con conformidade. Nada máis. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Sorpréndeme bastante a súa decisión, señora López Moreno, porque este punto da orde do día está directamente relacionado co anterior. Arrastrase a cantidade do punto anterior. Non se dan de conta. A resolución da alcaldía que propoñen vostedes aquí, pensábamos que iban retirar tamén este punto porque está directamente relacionado, pero sorprendentemente queren darlle para diante. Cando non saben se as cuantías que teñen no punto anterior están correctamente calculadas. Fíxese vostede, o suplemento de crédito que aquí incluye é idéntico, como non pode ser de outra maneira, ao do punto anterior. Se o suplemento de crédito do punto anterior está errado, o cálculo, o sumatorio, aquí tamén vamos a arrastrar ese error. Pois o que me sorprende bastante que pretendan continuar para diante. Nós propoñemos que o retiren tamén, Ora, fagan o que queiran. O segundo punto sí que na táboa sí que se considerou o punto anterior, suplemento de crédito 12-2026 e o sumatorio destes 18.000, escribindo a consignación definitiva. Non sei se podemos deixar aprobado o punto número 1. Eu entendo que figura no punto 2 a referencia á modificación do suplemento de crédito número 12-2026, figura diferenciada das modificacións anteriores precisamente por esa previsibilidade, non evidentemente por previsibilidade que vai retirar o punto, pero por previsibilidade de que o punto pudese non ser aprobado. É unha cuestión informativa. Evidentemente, a esencia do acordo do crédito extraordinario, un crédito extraordinario de 18.000 euros, financiado con cargo remanente de tesorería por 18.000 euros, que o punto anterior decaera, sexa por o que for, non invalida o acordo presente. A única, a efectos de claridade, de claridade no acordo, sí que podría ser estrictamente a efectos clarificadores, eliminar a tabla a columna de suplemento de crédito do punto segundo, a efectos informativos, e evidentemente reaxustar a consignación definitiva. Pero un acordo, é dicir, este posible acordo, para min, o meu xuicio, non está vinculado á aprobación ou non do acordo anterior. Eu entendo que podemos aprobar o primeiro punto do acordo, que é aprobar inicialmente o expediente de modificacións de crédito número 13-2026, que non ten que ver co anterior, o expediente o 1328-2026 do orzamento en vigor, a modalidade de crédito extraordinario, que non ten que ver co anterior punto,
financiando con cargo de remanente á tesourería. Son dúas partidas a 2.6 de maquinaria e instalacións técnicas, como dixo a miña compañeira, por 11.000 euros, e a 9.6 de equipos para procesos de información por 7.000. No segundo punto hai unha táboa informativa, como di o señor interventor, na que sí que cita ese suplemento de crédito que presumiblemente se tería que ter aprobado no anterior punto, pero eliminando o sea, informativo, como se no segundo punto non é o importante do acordo. Tamén podo propoñer aprobar o primeiro punto, se vos parece ben. Ou modificando a táboa, como Vale, eu entendo que o que se propón, e así o informei nas facultades de control interno na sobriedade permanente e non planificable, que o que se propón un crédito extraordinario por 18.000 euros, que se financia con cargo a reventa de tesorería. Ao mesmo tempo, indícase que os gastos financiados con reventa de tesorería ao longo do exercicio eran até o momento de hoxe 938.273,08, indícase de forma separada o suplemento de crédito anterior, o 12-2026, por 183.934,01. Por que? Porque, no caso de que se aprobase, a consignación dese consignación inicial, aprobada inicialmente, non serían eses 938.273,08, serían eso máis a segunda columna, eses 1.853.934,01, e por eso se desagrega e se diferencia. E, polo tanto, eu entendo, a efectos do que eu informei a través do control permanente non planificable, para min o acordo é ese crédito extraordinario por 18.000 euros que se financia con cargo ao remanente de tesorería por 18.000 euros e que ese remanente de tesorería ten unha consignación modificada a día de hoxe por 938.273,08. Evidentemente que o punto anterior non fora aprobado, fai que a consignación definitiva dese punto non sexa 2.810.207,09. Agora ben, a consignación definitiva dese punto non é o núcleo, non é o que acordo pleno. Esa consignación definitiva do remanente de tesorería é a agregación de todas as modificacións financiadas con remanente de tesorería e perfeccionadas, é dicir, dotadas de aprobación definitiva. E, polo tanto, non é obxecto do acordo que da proposta de acordo, do acordo que asume que poda realizar o pleno na xornada de hoxe. E nada máis. Ben, continuamos con este punto para acordalo, entendendo que o que estamos acordando en realidad é ese crédito extraordinario por 18.000 euros. Solicitamos o auxilio do secretario nesta ocasión porque entendemos que o acordo que se trae aquí ao debate, o que se puxo no expediente que se trae ao pleno, son 3 puntos. Neste expediente, 3 puntos. Un primeiro no que figuran eses 18.000 euros, como vostedes din. Un segundo no que hai unha táboa directamente relacionada co punto anterior, e un terceiro acordo no que se fala de expor ao público este asunto. Ese é a proposta de alcaldía que vostede trae aquí. Están, salvo que haxa algún tipo de modificación, algún acordo aquí en extremis, entendemos que son os 3 puntos os que se votan. Solicitamos o auxilio do secretario. Despois, que non digan que non os avisamos. Vale, neste caso son dúas cuestións que hai que ter en consideración. O artigo 94E do ROF sinala que si lo solicita algún grupo se procederá a un segundo turno de intervenciones. Consumido este, el alcalde o presidente puede dar por terminada la discusión, que se cerrará con una intervención del ponente en la que brevemente ratificará o modificará su propuesta, por lo que sí que procedería plantexar polo propoñente esa modificación da proposta e, en todo caso, tamén deixar en consideración que o artigo 98.2 do ROF sinala que antes de comenzar la votación el alcalde o presidente planteará clara y concisamente los términos de la misma y la forma de emitir el voto. Entonces, en todo caso, sí que cabería que o propoñente modificase a proposta e, en todo caso, debe quedar claro tamén cal é o contido da proposta que se somete a votación. Ben, a miña proposta é aprobar o punto número 1 que leín na miña intervención anterior e que di claramente que se aproba inicialmente o expediente de modificación de créditos con cargo ao remanente de tesourería. Hai unha táboa explicativa onde figura a aplicación, a descripción, os créditos iniciais, as modificacións anteriores, a modificación que se propón e o crédito final. É un sumatorio que pon 18.000 euros.
No segundo hai unha táboa informativa que propoño retirar. Simplemente, o segundo que cita esta modificación financiase con cargo ao remanente de tesourería do exercicio anterior, pon nos seguintes termos e aparece ese suplemento de crédito 12/2026 que desaparecería, co cal a miña proposta é modificar esa táboa, eliminar ese suplemento de crédito que non acabamos de aprobar, sumaríamos a modificación inicial co crédito extraordinario e na consignación definitiva poñemos o total, que se me pode sumar o interventor, xa o citamos e así quedaría aprobado este punto. E sumarlle a 938.273 euros con 0,8, 18.000 euros. Co cal, a consignación definitiva sería de 956.273,08. Sería o segundo punto. E o terceiro é expor, tal e como cita, este expediente ao público mediante o anuncio no boletín oficial da provincia. Eliminaríamos o cuadrante do punto anterior que non quedou aprobado. Esa é a miña proposta para a aprobación neste pleno. Moitas gracias. Vostedes danse conta do que acabo de dicir, señora López Moreno. Está dando por boa as modificacións. Acaba de facer un sumatorio de 938.000 e pico de euros. No. Esa modificación é anterior. Sí. A modificación, en esa tabla aparece a aplicación orzamentaria, a consignación inicial, a modificación anterior desa partida, un suplemento de crédito que é o que non aprobamos, que é o que esa tabla, esa columna ten que desaparecer, que é 1.853.934,01, e o crédito extraordinario, que son 18.000. Esta modificación de 938.273,08 que mantemos xa está aprobada, non en este pleno. Esa é anterior. Xa está dentro dos nosos orzamentos. Solo lle temos que sumar 18.000 e quedaría a consignación definitiva desa aplicación orzamentaria en 956.273,08. E entón está propoñendo que na última columna figuren eses 956.200, non eses 2 millóns, non sei, e pico. Sí, modificar esa táboa, eliminando esa columna do punto anterior. Pedimos un receso de 2 minutos. Por suposto.
Ben, señor Rouco. Sí, moitas gracias. As pensas do que teña que dicir o voceiro do grupo mixto, nós acabámonos de dar de conta dunha cousa aquí atrás, agora mesmo. Esta cuantía que traen vostedes aquí, para sumar no segundo punto, eses 938.000 e pico de euros, non están correctos. Se son derivados das modificacións anteriores que figuran no expediente anterior, se pasamos e botamos un vistazo ás modificacións anteriores, casi todas son cero, salvo unhas poucas, e se as sumamos, a nós deronnos 500 un pico, non me acordo, 560 e pico mil euros, non 938. Non é do expediente anterior. Ah, non é? Non, é... Que coincide, non? Unha cousa é, esta é unha cuestión relativamente fácil de aclarar. Unha cuestión é, no expediente anterior figuran as partidas que son obxecto de suplemento e que foron modificadas con anterioridade, Sí. e nesta modificación, esta segundo punto referido exclusivamente a ingresos, figuran todas aquelas modificacións financiadas con remanente de tesorería. É dicir, existen modificacións financiadas con remanente de tesorería que non eran obxecto de suplemento anterior e, polo tanto, é prácticamente imposible que case, porque non todas deberían, precisamente por ese motivo, se xa foron modificadas, o lóxico é que non volvan a ser modificadas. Entón, claro, é imposible que case. Vale, é que observábamos que exactamente a cifra era a mesma, hasta nos céntimos, hasta nos céntimos. Pero claro, se no expediente anterior está mal, pois entendemos que aquí non coincida. Habería que dar por bon que estas modificacións son as que son. Nós entendemos que se iso estuvera ben, non temos ningún problema, porque nós estas modificacións concretas que traen vostedes aquí para a atención temperá e outras cuestións, equipos informáticos, me parece que de información, pon aquí, nós valorámolas positivamente. O que pasa é que, claro, temos a dúbida se este sumatorio do punto segundo é correcto. Se as modificacións anteriores son estas que se dice aquí, porque se é tal cual digo o interventor, nós non puidamos comprobalo. Iso que temos que dicir de momento. Moitas gracias. Señora Fernández. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, dende o BNG queremos manifestar o noso apoio a esta modificación de crédito extraordinario. A señora Eijo, compañeira de Economía e Facenda, xa explicou o contido do expediente, polo que simplemente queremos poñer en valor a finalidade desta proposta. Son actuacións importantes no seu destino, mellorar a capacidade de resposta dos servicios sociais e tamén o funcionamento diario da administración municipal. Por iso, porque falamos de medios útiles, necesarios e ao servizo da veciñanza, o noso voto será favorable. Moitas grazas. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, eu a verdade é que non entendín exactamente o que se quere facer, polo que rogaría que, bueno, se me pode explicar dunha forma un pouco máis sencilla o que estamos a tratar, e se este punto pues, ten que ver en relación co apartado anterior que se retirou. Señora Eijo, sí. Explícallo vostede. A ver, o fondo do asunto entendo que si o comprende. Propoñemos aprobar un crédito extraordinario de 18.000 euros, financiado co remanente de tesourería. Cal é o inconvinte que se detectou? Que na proposta de... Perdón, a ver se a topo aquí, porque a tiña xa guardada. Non sei onde me tengo ahora mismo a proposta. Aquí. Na proposta de resolución que viña no expediente, fala de 3 puntos. O primeiro, que é aprobar inicialmente este expediente coa modificación que falamos, dos 18.000 euros. Segundo, que esta modificación se financie con cargo remanente de tesourería. Que circunstancias se dá? Que o suplemento anterior non se aprobou, polo tanto, aquí tamén o quitaríamos. Entón, sería
a modificación que xa había de antes, 938.000 euros, máis os 18.000 de agora que se están propoñendo, fai unha consignación definitiva de 956.273,08 euros, vale? E aparte, o punto terceiro é que, bueno, que este expediente ten que ir ao boletín, ao BOE. En principio, eu creo que está claro. Sí, é que creo que fixe unha pregunta moi sencilla. Un segundo, señor Iroa, que non lle toca o... Xa me pasou o turno. Vale, moitas gracias. Entendo, despois ten a segunda intervención. Sí, nada, iba a recoller eu a palabra. Aquí o importante do punto é que queremos facer unha modificación de crédito, un crédito extraordinario de 18.000 euros, con cargo remanente de tesourería. Señora Hijo, non sei se quere dicir algo máis, e se non paso a palabra ao señor Rouco. Sí, bueno, nós dende a distancia, sen ánimo de facer ningún tipo de apreciación fora do noso lugar, que nos corresponde como oposición, nós entendimos que o señor Eiroa pedirá unha aclaración, que non finalizar o seu turno de intervencións, pero, bueno, se a presidenta considera que sí, ala ela. Chámanos a atención que se as modificacións son diferentes, a aplicación é a mesma. No punto segundo do expediente anterior e no punto segundo deste expediente é a mesma aplicación, 87.000. Se teñen diferente procedencia, non debería ter un código identificativo diferente. Pero, bueno, dando por bon que isto todo esteña ben, nós estamos a favor de que se fan este implemento de crédito nestas dúas cuestións. Pero deberían aclarar esta cuestión, Deberían aclarar ben, Moitas gracias. Turno de palabra para a señora Fernández. Nada máis por aquí, nós estamos a favor. Señora Iroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, gracias pola resposta de antes, que non me contestaron. Polo menos, creo que fixe unha pregunta moi sencilla e moi directa. Se tiña relación co punto que se retirou anteriormente ou non. Se era que non, pois dices, mira, non ten relación co que se retirou anteriormente. Xa me daba por contestado. Non facía falta que volvesen a repetir o que levan dicindo. Canto levamos con este tema? 20 minutos, media hora. Eu vou ser máis práctico, estando de acordo tamén co que dixo o señor Rouco, que no fondo podemos estar a favor de que se faga esta modificación para isto que se solicita, quedou claro a forma de xestionar deste equipo de goberno. O máis lóxico, ao noso parecer, sería, si este punto ten algún tipo de relación co que se retirou anteriormente, o lóxico sería, pois tamén, retiralo, volvelo a elaborar, presentar os cálculos xa corrixidos e xa exactos, volvelos a debatir e aprobalos. Pero, como vemos, a forma de xestión é esa. Hai un erro? Bueno, tira para diante, xa solucionamos, poñemos aquí, en lugar de 500, 900, facemos, sacamos este punto, metemos o outro e vamos facendo. Isto é o que me refería na miña intervención no punto anterior. Esta forma de xestionar a mí pareceme un pouco cómica e, como digo, creo que hai veciños e veciñas de Burela que hoxe puderon confirmar esta afirmación. Moitas grazas. O máis cómico deste salón poidolle asegurar que é vostede. É vostede sempre. Sí, é certo. Creo que dixemos dende o principio, e creo que todas as persoas que están aquí, que nos están escoitando, e todos os membros da corporación, escoitaron que este punto non ten que ver co anterior. Por iso ven en dous puntos distintos, senón sería o mesmo. Tamén todos os presentes e os que nos están seguindo puideron observar que no punto anterior efectivamente había un erro aritmético nunhas táboas, había nun sumatorio, non no fondo da cuestión e do que queremos traer a pleno, que traeremos no seguinte con esas táboas modificadas, hubo un error aritmético nunha táboa. Que propoñemos en este punto, digo xa por última vez antes da votación, aprobar. Bueno, tal e como dixo o señor secretario, como presidenta da mesa, podo propoñer no pleno modificacións dos puntos. Isto é algo
legal? Entón, antes da votación, procedo a ler exactamente o que se aprobaría. O primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos número 13/2026, o expediente 1328/2026 do orzamento en vigor, na modalidade de crédito extraordinario, financiado con cargo ao remanente de tesorería resultante da liquidación do exercicio anterior. Como segue a continuación, son dúas partidas. A aplicación 2.6, tal e como figura na táboa, son 11.000 euros, e a aplicación 9.6, equipos para procesos de información, son 7.000 euros. Suman 18.000 euros. O segundo punto, esta modificación finánciase con cargo ao remanente de tesourería do exercicio anterior nos seguintes termos. A aplicación orzamentaria 87.000, a modificacións anteriores 938.273,08, eliminamos a fila, o sea, a columna, perdón, da táboa do suplemento de crédito que non se aprobou no punto anterior. O crédito extraordinario serían 18.000 e a consignación definitiva sería o sumatorio de 956.273,08 euros. No terceiro punto, expor este expediente ao público mediante anuncio e insiro en boletín oficial da provincia. Procedemos á votación deste punto. Votos a favor? Perdón, señora alcaldesa, antes de que continue coa votación, o que hai xusto despois da táboa do punto segundo, ese texto con eses dous apartados tamén se retiraría? Ademais, queda acreditado o cumprimento dos requisitos que establece o artigo 37.2 apartados A e B do Real Decreto 500.990 do 20 de abril, polo que se desenvolve o capítulo primeiro do título sexto da Lei 39/1988 do 28 de decembro reguladora das facendas locais en materia de orzamentos, que son as seguintes. A. O carácter específico e determinado do gasto a realizar e a imposibilidade de demoralo a exercicios posteriores. B. A inexistencia de crédito destinada a esta finalidade específica que deberá verificarse no nivel en que este establecida a vinculación xurídica. Mantéñense. Agora sí, procedemos a votar este punto. Votos a favor? Vale. 11 votos a favor, votos en contra. Un voto en contra. E continuamos co seguinte punto, que na actividade de control non hai asuntos e pasamos a rogos e preguntas. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Nesta ocasión será o meu compañeiro don Ángel González quen faga as preguntas e os rogos que nos trasladaron dende a veciñanza. Ben. Señor González. Boas tardes aos aquí presentes, aos que nos están seguindo desde a canle de YouTube. Xa que non quixo contestalo no pleno anterior, porque non tiña elaborado un discurso exeitado, volvemos a insistir nesta cuestión que nos trasladan os veciños de Burela. Porque se contratou unha asesora para a alcaldía a un ano vista das eleccións, cales van ser as súas funcións, en que outros concellos da contorna similares ao de Burela existe a figura de asesor ou asesora da alcaldía. Os veciños preguntámonos, tendo en conta a consulta pública feita no seu día, hai xa máis de 2 anos, e o resultado que saiu da mesma, para cando a posible reubicación do mercado semanal dos venres. Tendo en conta a proposta trasladada por este grupo municipal, tendo en conta a formación que este grupo municipal lles facilitou no seu día, e tendo en conta que vostedes pensaban darlle cumprimento e viabilidade a esta proposta a raíz da visita da nova presidenta da Asociación de Autocaravanistas de Galicia, marcando un área de autocaravanas aquí en Burela. Seguen a ter garantía os semáforos que se puxeron novos no cruzo onde estaba a bitácora. Xo avisamos hai 2 meses que os LEDs seguen sin arranxarse. Non lle parece prioritaria a seguridade vial? Varios veciños e donos de cando máis de 4 negocios da rúa Rosalía de Castro saben a preguntarse cando pensan arranxar as tapas dos sumidoiros, tal como dixo o seu tenente da alcaldesa. Xa hai casi 6 meses que se lle advirtiu desta circunstancia e nada de nada. Polo visto, seguimos arrastrando os pés, que é o que sigue facendo o Partido Socialista. En que se gastaron 30.000 euros que ian destinados para o campo de arma artificial que anunciaron no seu día no periódico.
Pasou o tempo e aparentemente nada se fixo. Adverteuse no último pleno ordinario que había problemas coa sinalización de diversas cargas e descargas, así como o pintado erróneo de diversas prazas para vehículos de persoas de mobilidade reducida. Pensan facer algo? De ser así, cando se vai implementar dita situación? O Concello vai pagar aos veciños con propiedades en Torrentes o que se lles debe antes de que finalice o mandato? Finalizou o proceso de expropiación forzosa das fincas que había frente ao cementario parroquial. É un expediente que comezou no mandato anterior. De ser así, xa lles pagou aos propietarios. Contratou o Concello de Burela unha empresa para xestionar a documentación de cara ás festas patronais. De ser así, porque a contratou, que empresa é e canto lle vai costar aos veciños de Burela. E rogos, numerosos veciños e veciñas de Burela non paran de decirnos que a empresa contratada en precario para facer a limpieza de contenedores debería limpiar máis a menudo os contenedores de lixo, xa que nestas datas o cheiro é insoportable en diversos lugares. Moitas gracias. Gracias, señor Eiroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Agrádame que lle parezca cómico. Eu tenho que disculparme, a verdade é que non pensei tanto en vostede como para poder adxetivala. E por outro lado, pois tamén me gusta que se me ataque a nivel persoal, porque iso quere dicir que non pode dicir nada dos meus argumentos. Ben, rogos e preguntas. Vamos allá. Rogos e preguntas. Aínda están pendentes de abonar as subvencións ás asociacións do exercicio 2025. Xa vamos en xuño, xa van 6 meses deste ano 2026 e aínda están pendientes de abonar as subvencións a estas asociacións. A primeira pregunta é cando teñen previsto facer o pago destas subvencións. A seguinte pregunta é se xa teñen elaborado o convenio coa Federación Galega de Fútbol. Recordamos que en plenos anteriores se aprobou a cesión dun local na Rúa do Río e tamén se aprobou que a realización dun convenio coa Federación Galega de Fútbol para este trámite. Gustaríanos saber se xa existe ese convenio. Tamén queríamos preguntar sobre os postos de traballo do Concello de Burela. Gustaríanos saber actualmente cantos postos de traballo están sin cubrir. Non sería relevante o motivo, se nos gustaría saber a cantidade e cales son os que están sin cubrir. Sabemos que, por exemplo, un deles sería o de arquitecto técnico, e queríamos saber se hai máis. O 15 de outubro de 2025, na Voz de Galicia salía na prensa unha noticia referente á cantidade de habitantes que hai en Burela. Creo recordar que era o señor Pillado quen sacaba esa nova, e daba unha cifra de 10.082 habitantes en Burela. Gustaríanos saber de onde sale ese dato, se é do INE ou é de algunha outra fonte, para poder asegurar que efectivamente en Burela temos estes 10.082 habitantes. E desta volta nada máis. Moitas grazas. Ben, vou ir contestando. A primeira pregunta, que por que contratei unha asesora, unha coordinadora de alcaldía a un ano vista das eleccións? Pois, sinceramente, porque non a puiden contratar antes. Porque si por min fora tería contratado desde o primeiro día. É unha figura legal que teñen ou poden ter todos os alcaldes e alcaldesas con unha poboación e habitantes como Burela. Non fixen un análise de que concellos ou non a teñen, porque esta é a miña decisión, é o meu concello, eu sei o que traballo e o que quero para o meu concello, e sei que teño a posibilidade de ter unha persoa que nos axude. Que tarefas fai? Pois axúdanos a coordinar todos os traballos que acontecen aquí dentro deste edificio e fora del durante todos os días, en cuestións de axenda, reunións internas, atención á veciñanza, axenda, tamén organizar reunións fora do edificio a calquera hora, cubre
cando eu estou fora, nunha reunión fora, pois esa persoa pode estar dentro da miña porta. Eu nunca tuve a ningunha persoa ali dentro da porta que me puidera atender ás persoas cando eu estou, por exemplo, dentro con un veciño ou unha veciña e chega outro veciño ou veciña, que isto pásame todos os días, pois teño un filtro. Por qué? Porque todos os concelleiros e concelleiras traballan, teñen o seu propio traballo. A maiores son concelleiros e concelleiras, e moitos traballan pola tarde, outros non. Entón, unha figura política non ten que estar todas as horas en este edificio, porque hai moitísimo traballo tamén fora, e esa persoa sirve para facer o Concello mellor. Por que non o fixen antes? Porque a nosa ilusión como equipo de goberno era sacar adiante a relación de postos de traballo. Sabedes que a trouxemos no anterior pleno ordinario. Había ese compromiso co persoal desta casa en poder mellorar as súas condicións. Entonces sentíame como, bueno, pois non vou a mellorar solamente por un lado, vou traballar en sintonía, e cando teña totalmente enfilado ese expediente, pois eu creo que o equipo de goberno tamén necesita, pois eso, poder traballar con un pouco máis de menos carga, non? Menos horas e poder dormir algunha. Ben, mercado semanal. Alégrame que me pregunte isto, porque nós solicitamos, todo o mundo quere, ou todo o mundo non, pero bueno, hai unha porcentaxe máis alta que quere e desexa que o mercado semanal baixe para o centro. Pero hai algo moi curioso. Todos os veciños e veciñas o queren no centro, pero ningún o quere diante do seu portal e do seu garaxe. Entón, que pretendíamos? Que Portos de Galicia nos cedera pagando, non unha cesión, que primeiro tamén o intentamos, pero despois dixemos, pois pagamos a tasa da parcela número 7, que é a que está en frente do Salitre. Falamos desta parcela en multitude de ocasións. Parecía que sí, pero finalmente non. Agora é verdad que vamos pagar por ela para as festas patronais, para que os veciños e veciñas poidan aparcar aí. A nosa intención era poder pagar anualmente unha tasa por esa parcela que é de Portos, mentras que Portos non a utilice para ningunha outra cuestión. Entendemos que se viñera unha empresa que fai pois máis de 25 anos que non está, que era a empresa das Caixas de Madeira, e ven unha empresa e se ten que situar aí, pois evidentemente é terreno portuario e ten que vir unha empresa, e benvida será. Traeremos aquí ademais a bonificación do ICIO para crear postos de traballo en Burela. Pero mentras tanto, e mentras non, que é un punto limpio, está no centro de Burela, porque Burela é moi pequeniña e casi toda é centro, vamos a seguir insistindo, a ver se dentro do Partido Popular nos poden tamén botar unha man para que isto se faga real. Esa parcela queríamola para poder aparcar durante todos os días, menos os venres, que se aliviaría o mercado. Non entraría aí todo o mercado, pero sí que aliviaría as calles deses veciños e veciñas pois que non están tan conforme de que se poña xusto diante do seu edificio ou da súa casa. Dito isto, non sei se vistedes que a Sareb ofreceunos 9 terrenos ao Concello de Burela, e a outros concellos polos que estiven lendo e informándome. Nós aceptamos os 9 terrenos, son 9 solares, 8 están bastante ben situados, son urbanizables, poderíamos utilizar para aparcamento, e teríamos que estudiar a posibilidade de poder utilizar os viernes para o mercado, teríamoslo que estudiar. Se estamos vendo alternativas para dañar o menos posible aos veciños e veciñas. Autocaravanistas, estivemos con eles, aprendimos un montón, deixáronnos un dossier de feito, ofrecéronse a ir da nosa man para mellorar a área de autocaravanas de Burela, porque a verdade é que a que temos non se pode chamar nin área, é como unha estación de servicio, máis ben, está cerca do hospital, non é nada atractiva, pero é verdad que a nosa costa está, digamos que estamos tocados por absolutamente todo, pola POL, por costas de Galicia, por costas do Estado. Por ahora, todos os terrenos que valoramos para poñer unha área de autocaravanas chamando a costas dun lado e de outro, estásenos complicando, pero seguimos insistindo e agardamos ter pronto polo menos algunha noticia de algún espacio onde poidamos facela
facela realidade. Os semáforos da bitácora, acabo de falar ahora mismo co electricista, porque eu teño entendido que estaban arreglados, estáme dicindo que o de colores xa funciona e algún dos outros LEDs sí que están fundidos, que non son os da anterior vez, sabes, pero sí que é verdad que se están fundindo, pois comentarello. E díceme eso, que se fundiron así. Aquí sí que é verdad que todas esas fases, bueno, sabe o concelleiro de obras, polo nordés, sobre todo, sí que se nos estropea moitísimo toda a iluminación do paseo e desa avenida é moi recorrente, pero xa o acabo de avisar. Que máis tiñamos aquí? Rosalía de Castro, tapa de sumidoiros, pasolle a palabra ao concelleiro de obras. Sí, nada, como dixemos outras veces, están cargadas as tapas, faltan poñer porque temos que priorizar os traballos. Ahora mesmo estamos con festas e temos que priorizar as festas. Ben, este campo de herba artificial, eses 30.000, si me pode... Aquí teño unha rata, cometí unha rata e... Vale, entón seguramente se refería á reparación da grada sur, que lle chamamos nós, me imagino. A ver, sí, verdad, pode ser a reparación desa grada. Todavía non o puidamos levar a cabo, pero sí que vamos a levar a cabo esa reparación e ademais pedín a colaboración a través dun convenio, é que ahora mesmo son a presidenta da Diputación de Lugo, pedírallo á Xunta de Galicia, pedírallo á Diputación de Lugo, xa sendo deputada, unha colaboración a ambas entidades para poder facer unha inversión que é bastante grande na Marosa, na zona do campo de herba natural. A Xunta de Galicia díxome que non, pero a Diputación sí que imos a firmar un convenio para poder, ademais, invertir e poder reparar, por fin, a grada norte. É bastante importe, pero é moi importante, sobre todo, porque a preocupación maior é que temos que demolela por seguridade. Cargas e descargas, mobilidade reducida, aquí se me pode explicar porque non entendín ben. Volvo a formular a pregunta. Adverteuse no último pleno ordinario que había problemas coa señalización de diversas cargas e descargas, así como un pintado erróneo de diversas prazas para vehículos de persoas con mobilidade reducida. Iso o noso portavoz falou no anterior pleno ordinario. Sí, falei no co jefe da Policía Local. Non nos consta por escrito ningunha solicitude de carga e descarga que este mal pintada, pero se nos queren dicir exactamente a cales se refiren, porque falei no co jefe de policía e diceme non me consta que haxa algunha mal pintada. En canto a mobilidade reducida, sí que tuvemos a queixa dun veciño en concreto, estivemos ali con el, non sei se é o mesmo caso ou non, en todo caso, se hai un caso concreto, sí que os animo a que nos digan exactamente, porque pode ser. En este caso concreto, fun coa Policía Local, co jefe de obras, estuven co veciño, estuveron explicando a normativa, estivemos con el, vendo solucións, explicándolle sobre todo como funcionan as plazas de mobilidade reducida, porque hai que ter claro que as plazas de mobilidade reducida nunca son para unha única persoa, nin para un caso concreto. Están na rúa e son para utilizar pois aquelas persoas que teñan a tarxeta, que ao mellor non viven aí, pero veñen a comprar a un comercio cercano ou veñen á casa dun veciño e poden utilizar esa plaza. Torrentes, como saben, é un expediente de fai moitísimos anos que vimos arrastrando, entón preguntan cando se lle vai pagar aos veciños e veciñas. Pagar e cobrar, porque estamos pendientes da liquidación. Neste momento temos valoradas todas as parcelas que son a favor da unidade, vale? Hai un profesional que as valorou e agora, xusto a semana que ven, temos unha reunión coa asesoría que levara todo aquilo que é de Lugo, a empresa a que se contratou en aquel momento para facer toda aquela reparcelación, con un abogado de asesoría xurídica que en este caso cubre o Concello de Burela,
Para que? Para poder poñer esas parcelas á venta. Cando esas parcelas se vendan, eso vai a favor da liquidación da unidade, entonces esas cantidades que están ahora calculadas, que hai veciños e veciñas que lles toca pagar e hai veciños e veciñas que lles toca cobrar, con esa liquidación que é o que nos falta, ese cálculo é o que falta, vanse modificar esas cantidades e finalizaríamos por fin a unidade de reparcelación de torrentes. Pregúntame se vai a ser dentro deste mandato. Ojalá. Eu traballarei para que así sexa, aínda que, levamos moitísimos anos e moitísimos mandatos, dentro do que poida facer este equipo de goberno, pois teña por seguro que o fará. Cementerio parroquial. Hai un expediente de expropiación do anterior mandato. Estiven con técnicos expertos en expropiación a semana pasada da Deputación de Lugo, estiveron mirando ese expediente, tamén o solar da Cofradía, onde está o mural de Burela Int, ese solar tamén hai interés en expropialo para poder anchear esa baixada ao porto e poder facer aí unha plaza. Son 2 expedientes que quedaron pendentes do mandato anterior. É certo que desde que son alcaldesa non tiven unha oficina técnica con persoal, e ademais agora mesmo temos de baixa a delineante, co cal é un inconvinte bastante grande, non, para traballar e para facer todo o que nos gustaría facer con maior axilidade, pero bueno, imos tirando dende o principio de técnicos da Deputación de Lugo para poder sacar adiante estes expedientes. E co do cementerio parroquial xa estamos reiniciando outra vez. A min o que non me convencía dese expediente, que foi o que lle trasladei aos técnicos, é que en aquel momento a valoración que se fixo era moi precaria, era moi baixa, era por todo esa parcela que ten forma triangular que está diante do cementerio parroquial, se non recordo mal, eran 1.400 euros. Claro, a min parecíame unha barbaridade, porque dentro de que os propietarios e propietarias é certo que non poden facer nada ali, parecíame extremadamente barato. Entonces, pedinlles que se revise, porque non estou de acordo coa valoración. Que máis? A empresa das patronais que se contratou, teño aquí a factura, é unha ECOM, se chaman, son estas empresas teñen a potestade de asinar informes como se fora un informe dun técnico municipal, vale? Algo novedoso de fai aproximadamente un ano, creo. E por que contratamos esta empresa? Porque, como vos dicía, agora estamos tirando dunha arquitecta da Deputación de Lugo, de profesionais de expropiación, pero, bueno, temos moitísimo traballo e necesitábamos que toda a documentación que nos pasa, neste caso, a Asociación das Festas Patronais, se revisara, se certifique e teñamos todo en perfectas condicións por moitos motivos. Dende que empezamos o mandato sí que insistimos moitísimo en que todos os feriantes, vale, que isto non se viña facendo e en vilas como Burela deste tamaño pois non estaban tan acostumados, si en Santiago, en Lugo, en cidades, pero parece que aquí, bueno, pois que non tiña a mesma importancia, non? E para nós, sí. Entón, desde o principio teño que decir que lles pedimos a todos os feirantes, teño aquí a miña concelleira de festejos que é a que realmente traballa todo isto, toda a documentación para que cando monten a atracción teñan todo en regla. O seguro, o libro, non sei como se chama, de montaxe, non? E que este todo en regla. Todo iso hai no que revisar e certificar. E teno que certificar pois un técnico municipal ou, en este caso, un ECOM. Canto costa? Mira, teñen aquí a factura. O total bruto son 14.620,50 e o que vai a facer é a revisión documental e a inspección. Que máis? Bueno, isto era un rogo, pero sí, é verdad que agora con tanta calor os contenedores empezan a ulir peor, e tamén é verdad que, como dixo o compañeiro concelleiro, que sempre en sitios concretos. Entón,
Que temos que facer? Non por limpalos máis veces vamos a ser mellores. O que temos que facer é utilizalos ben, porque en eses sitios concretos que son sempre os mesmos, temos ido personalmente a falar coas persoas cos lugares, porque non se poden tirar en verán, non se pode tirar nunca nada nun contenedor sin bolsa, porque eso queda no fondo e é posible fatal. Pero é que además en Brao, se a bolsa rompe, o sea, mellor doble bolsa. Non se poden tirar líquidos. Nós temos lavado e temos vídeos e temos fotos e temos documentación de ir lavar un martes os contenedores e ir o mércores ao mesmo contenedor e estar igual. Claro, é que así é moi difícil, porque nós non podemos estar lavando contenedores todas as semanas varias veces. Sí que é verdad que o lavado de contenedores en verán se fai máis veces, pero é que non é máis limpio que máis limpa, sino que menos ensucia moitísimas veces. Estamos encima deso. Eu mesma onte lles mandei fotos de varios, porque iba camiñando e voulles mandando fotos, digo aquí outra vez, e son sempre os mesmos lados. Estamos en eso. Ben, paso ás preguntas do señor Eiroa, que empezaba dicíndome, empezaba referíndose a min e apuntei aquí que é verdade, señora Eiroa. A verdade é que con vostede non poido dicir moito dos seus argumentos, é verdade. As subvencións, pois mira, hoxe firmei varias de cultura, o resto, servizos sociais están pagadas, deportes están pagadas, e hoxe estiven asinando empezamos a asinar as de cultura. É certo que cando cambia o ano, cando non das pagado antes de que finalice o ano, polo que sexa, é terrible. Así o digo, porque hai que volver a reincorporar o crédito no orzamento, hai no que aprobar, que si liquidación, que si incorporación. Entonces, a verdade é que se ralentiza moitísimo, co cal este ano intentaremos ir con maior axilidade dentro do que podemos. O importante é que pagamos e temos ese compromiso coas asociacións que estamos aí para axudarlles no que poidamos. A Federación Galega de Fútbol, estou mirando para o concelleiro, creo que todavía non podemos avanzar no convenio, pero agardamos facelo canto antes. Preguntábame cantas vacantes están sen cubrir, como para decirlle agora todas e non olvidarme de ninguna, non sei se se me olvidaría ou non, pero pode, se quere ter acceso a esta información, pode pedila por rexistro e pido desde persoal que lle envíen todo o listado para que non se me olvide ninguna agora mesmo. Aquela noticia aquí non anotei cal era a pregunta sobre os habitantes de Burela. Se me quere repetir? Sí, de onde sacara o dato de que en Burela éramos 10.082 habitantes. Bueno, 10.082, perdón, habitantes. Ben, aquí en estadística sí que pedimos informes de varios tipos, de cantas nacionalidades temos agora mesmo, cantas persoas empadronaron no último mes. A persoa que está en estadística, ademais, aínda que no programa, que agora temos un programa novo que está moitísimo mellor e cruza os datos mellor e podes facer búsquedas moito máis interesantes, ademais, porque ela quere, porque lle preguntei, digolle, pois interésame saber a xente que se está empadronando por qué, non? Para obter máis datos, pois é un perfil de persoas maiores que se veñen aquí a xubilar, é un perfil de xente nova que ten aquí traballo para extraer máis información. Isto sacámolo do noso padrón municipal. En aquel momento era un momento no que tiñamos o centro aberto, estou mirando para o meu compañeiro, tiñamos o centro aberto arriba, entón fíxose unha estimación e o compañeiro concelleiro de Inmigración pois deu este dato. É verdade que se entramos hoxe en estadística somos máis de 10.000, pero temos que ser conscientes de que en Burela hai unha población flotante, non flotante, unha población que cambia moitísimo. A población inmigrante que ven a traballar, o mellor ven durante un ano e despois marcha, do centro de refuxiados, dende esa data pechou, entonces tivemos que dar de baixa a moitísimas persoas, a esas 110 persoas que estaban aí,
é simplemente por eso. Estamos aí. Hai días que pasamos dos 10.000 e días que non. Non sei se lle contestei con esta aclaración. Sí, bueno, non sei se podría añadir si eses 10.000 que arriba ou abaixo son censados ou simplemente son habitantes de Burela. No, todo o que marca o padrón son censados en Burela, senón non teríamos o dato, son todos censados. E se non hai nada máis, moitísimas gracias por estar aquí. Hoxe temos o salón de plenos bastante completo, así que nada, que teñades un feliz xoves e vémonos na seguinte sesión. Moitísimas gracias. Felices festas, é verdad, que xa non sei en que día vivo. Felices festas a todos que empezan mañá, ademais, que as disfrutedes e que non se manque ninguén, que é o máis importante.